bo día a todos e a todas. Damos comenzo ao pleno extraordinario con a seguinte orde do día, que primeiro é a ratificación da ausencia do pleno extraordinario urxente convocado para o día 3 de outubro de 2025 ás 8 horas. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Entrando pola porta, bueno, en fin, onte pola tarde este pleno se está celebrando porque outro día o goberno tuvo que escapar. É cuestión de orden. Pero me deixas, por favor, explicar? No. É cuestión de orden. Vale, ben. Onte pola tarde esta convocatoria deste pleno nos chega sin previo aviso de forma urxente o mércores. Onte pola tarde os tres grupos da oposición rexistramos por rexistro en copia á alcaldesa por correo electrónico que se introducise o tema máis importante da actualidade en Ponteareas neste momento, que é a loita indefinida das favelas do Sar. Ademais de non recibir resposta, curiosamente, Francisco Jesús nos convoca a unha xunta de portavoces por teléfono e logo nos manda un WhatsApp ás 11 da noite dicindo que se desconvoca ás 7:30 da mañán, lle manda un mensaxe para preguntarlle, oye, que pasa coa moción, e non contesta. Eso é a forma de actuar deste goberno. Entón, a pregunta é clara e directa. Se vai a poder tratar o punto... Moi ben, pois eso é unha sinvergüencería. Unha sinvergüencería máis que demostra o trato que lle estades dando ás traballadoras deste concello. É unha auténtica sinvergüencería. Podemos convocar o pleno extraordinario para ese punto? Sí, pode ser convocar. Si hai solicitudes... No, agora non. Agora non. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o plan anual de contratacións. Ten a palabra o señor Represa. Bo día. Tratamos este punto que é a aprobación do plan de contratación para este ano 2026 coa proposta do Pleno da Corporación Municipal para aprobación do plan anual de contratación para este ano 2026. Este plan de contratación ten un importe de 132.298.103. As persoas do público non poden intervir, se queren estar no público, non poden intervir. As persoas do público non poden intervir. As persoas do público non poden intervir. Non imos a convocar ningún pleno extraordinario con ese punto de orde do día agora. Non. E xa está. Non. Onte recibimos ao comité de folga e o saben. Xa falamos con vostedes. Onte falamos con vostedes. Entón, o público, se quere estar, ten que estar en silencio. Imos a celebrar, pois se non ides estar en silencio, o público ten que estar en silencio. E se non está en silencio, temos que invitarlles a que abandonen o pleno. Se non van a estar en silencio, temos que invitarlles a que abandonen o pleno. Si non van a estar en silencio, lles invito que abandonen o pleno. Si non van a estar en silencio, invítoslle a que abandonen o salón de plenos. Pois, bueno, vamos a suspender o pleno por 5 minutos. Se non abandonan o pleno, imos a celebrar o pleno a porta pechada.
Reanudamos o pleno con... Ten a palabra o señor Represas, o plan actual. Sí. Atraemos aquí a proposta do Pleno da Corporación para aprobación do Plan Anual de Contratación 2026 por importe de 132.298.103,27 euros. Isto trátase dos diferentes contratos dos diferentes departamentos en canto a réximen interior, Policía Local de Seguridade, Vías e Obras, Abastecemento, Recollida, Eliminación e Tratamento de Refugallos, Medio Ambiente, Saúde Pública, Réxime Interior, Policía Local, Servicios Tecnolóxicos, Servicios Sociais, Emprego, Emprendemento, Cultura e Biblioteca Pública e Museo. Este é un plan de contratación que se requiere maioría para aprobalo e rise a planificación da contratación para o próximo ano 2020. Celebramos o pleno a porta pechada.